Señor conselleiro, vostede non ve brotes verdes, vostede ve un bosque atlántico donde non hai nada. É que dá vostede uns datos que son alucinantes. Eu me gustaría saber, me gustaría conocer realmente o programa Primex, non? Para que se dedica? Por aquí nos está vendendo primeira implantación en terceiros países. Realmente o que nos está falando é de que a Xunta vai poñer diñeiro dos fondos europeos para a traslocación de empresas, para destruir emprego en Galiza e que se cree emprego en países moito máis baratos a nivel salarial. Así, podemos ver, por exemplo, que o señor Feijóo, xunto co ministro de Relacións Exteriores de Panamá, estaban estudiando a posibilidade de que empresas galegas, PEMES galegas, se instalen en Panamá para incrementar a súa capacidade exportadora no continente americano. De eso se trata. Esos grandes acordos con terceiros países, resulta que esas exportacións e que se implanten as empresas en terceiros países, que den alí traballo a xente desos países para exportar desde alí produtos que levan a marca Galiza, pero que non se van a fabricar en Galiza nin van a dar traballo aos traballadores e traballadoras galegos. Ese é o plan da Xunta de Galicia nun país que morre de fame e de desemprego. Eu, a verdade, necesito que mo explique. Según datos de ICES, o Instituto de Comercio Exterior, as multinacionais galegas multiplicaron por 12 os seus investimentos no estranxeiro. Por 12 os investimentos no estranxeiro. E multiplican por menos un ou por menos tres os investimentos en Galiza. Que gran plan ten a Xunta de Galiza, que ven o está facendo e que ven nos vai a ir os galegos e as galegas con estas políticas. Eu pregunto, cal é o beneficio para a clase traballadora galega? Cal é o beneficio para a nosa economía real? Pode que teñan beneficio estas empresas, Inditex, Pilicarrera, Pescanova, 17 filiais fora, Geasa Rianxeira, filiais en Italia e en países latinoamericanos, Copo, en Brasil e en Detroit, pero que ademais xa sale Citroën recomendando a todas as auxiliares que traballan para Citroën que se vayan a traballar a terceiros países con salarios máis baratos. Por que ese é o plan da Xunta, o que nos está vendendo hoxe aquí? De verdade que hai que ter capacidade de engano para virnos a vender aquí que a traslocación beneficia aos traballadores e as traballadoras galegos e a poboación de Galicia. As multinacionais galegas teñen investido 2.000 millóns en máis de 30 países. Bien, está claro para onde vai o diñeiro, principalmente para Marrocos, que Marrocos di que hai 800 empresas españolas instaladas no seu país. Biza Tánger, que se marchou de Vigo, destruir emprego en Vigo para irse a colocar en Marrocos, porque din, o presidente de Biza, di que a man de obra é traballadora e hábil e aprenden rápido. Pero tamén está el Dispamoldes, que traballa para PSA Citroën, e din tamén que o custe da man de obra é moi barato, entón que hai que irse para Marrocos. Eso que vostedes están alimentando co seu plan Primex, para eso nos vale os galegos e as galegas. Canto diñeiro vai a dedicarlle vostede a que Marrocos, os marroquíes, teñan traballo, teñan empresas nas que traballar, mentras as empresas que se instalan ali vayan pechando Galiza? 8 pymes de automoción, aeronáutica e textil se implantarán tamén en Marrocos mediante el plan de internacionalización Primes promovido por la Xunta de Galicia. E alá se marchan New Walben, Francisco Fernández Lijó, Orval, Gipat, Delta Montajes, Acuapunto e Dupor, AEGA. Sigan mandando empresas galegas para fora, sigan pechando aquí as empresas. Non entendo que o que nos están vendendo. Pero que ademais a mí me gustaría que nos dixera, que nos aclarara isto, o catedrático de Dereito Financiero e Tributario, Miguel Caamaño, di que o 70% das empresas españolas fracasan no seu intento de internacionalización en Asia e un 50% non o consigue en América Latina. Me gustaría saber cales son as dificultades, se isto é certo e que políticas están xerando. Tamén temos que as exportacións textiles de Galicia
gañan, tuvieron unas ganancias no ano 2013 de 3.443 millones de euros, un 8% más que no ano 2012. Y yo me pregunto, ¿y qué beneficio tiene esto para los galegos y las galegas? ¿A qué beneficia esos grandes beneficios de las empresas do textil, fundamentalmente Inditex y Pili Carrera, contra las grandes exportadoras y explotadora también? A verdad, me equivoqué, pero las dos cosas llevan bien a Pili Carrera. Porque, por ejemplo, se le aplica a los trabajadores de Pili Carrera y a los de Inditex con tanta maravilla de beneficios y tanta deslocalización de sus empresas para abaratar costes, unos salarios que son una vergüenza para este país. Un especialista de Pili Carrera o de Inditex cobra 821 euros, un oficial 840, un conductor 942 y un vendedor 963 euros. Esos son los salarios, menos de 1.000 euros o mes. Estas maravillosas empresas que tienen todo apoyo de Asunta para que sigan teniendo beneficios o se invistan fuera de Galicia y no creen trabajo aquí, sigan explotando a clase trabajadora galega sin ningún tipo de control. Pero falaba usted también do importante que é o investimento de capital foráneo en Galicia, que están vostedes, xa que o capital galego se marcha para fora, vostedes se preocupan ahora de que o capital de fora veña para Galicia. Nos pasa como cos universitarios, cos titulados, os investigadores. Vostedes permiten que os investigadores galegos teñan que emigrar a traballar do que sea polo mundo adiante, incluso favorecen que se vayan a traballar sin sueldo a Europa, una gran maravilla de iniciativa por parte do goberno galego. Y eu me pregunto, ese capital foráneo que vai vir desde fora a investir en Galicia, vai a ser como de pemes que ven a comprar empresas galegas, vai a ser como esa gran iniciativa de Porto Cabral, dun gran macrocentro que non quere nadie na cidade de Vigo, o vai a ser esas empresas maravillosas que veñen a explotar a nosa terra, como son as empresas da megaminería? Cal é o proxecto que ten a Consellería de Industria con este investimento? Que investimentos son os que están atraendo a Galicia máis que queimar todo o potencial deste país e regalalo a capital foráneo mentras se permite que as nosas empresas pechen? Me gustaría también que nos comentara, porque parece que también hay dentro de estas maravillosas líneas que tienen, 62 millones para proyectos de competitividad o internacionalización. ¿Qué hay realmente de la competitividad? ¿Cómo considera, Consellería, que se puede ser competitivo? Porque lo único que vemos, a pesar de todo lo que din, de investir en innovación, de investir en investigación, realmente lo único que se está investiendo aquí en favorecer que las empresas se vayan a instalar en lugares donde los salarios son más bajos, permitiendo la destrucción de empleo sin ningún compromiso. Y también hay... Pois, o teño por aquí, quería buscar o nome da persona Codixo, do profesor Codixo, pero bueno, parece ser que as únicas empresas que realmente si eran beneficio para Galicia son aquelas que teñen a súa sede en Galicia, e sin embargo a Xunta non reclama que empresas como por exemplo Navantia teñan a súa sede en Galicia e permiten ou Fenosa teñan a súa sede en Galicia. Vou rematando xa. E despois, bueno, xa o remate, lo maravilloso y o ben, ¿no?, de todo este discurso. ¿Cómo nos podemos creer o seu discurso cando fala de reforzar o papel dos portos galegos, importantísimo, o porto de Vigo, importantísimo, pero van a Europa a votar en contra de que Vigo sea un porto nodal? Por favor, non poden seguir políticas distintas en un lado que en outro. Sí, señor, sí. Sí, o porto de Vigo sempre foi abandonado, igual que a cidade de Vigo, igual que siguen abandonando a economía galega para favorecer a economía das multinacionais galegas, que non vai a repercutir de ninguna maneira nin no beneficio de Galicia, nin da clase traballadora galega, nin vai a mellorar o desemprego do noso país. Nada máis. Moitas grazas. O Grupo Socialista ten a palabra, señor Losada.